Os mapas son moito máis que liñas e nomes, non si? Son historias visuais. E para contar ben unha historia con datos, a clave está nas cores. Pero acertar con elas é, sorprendentemente, unha das cousas máis difíciles da cartografía. Hoxe imos botarlle unha ollada a unha nova ferramenta de inteligencia artificial que podería cambialo todo. A ver, que non pasou por esa frustración de intentar facer un mapa para unha presentación. É que non se trata só de que quede bonito, ni moito menos. A cor ten que comunicar a información dunha forma clara, ten que destacar patróns e, sobre todo, non pode confundir. É unha mestura moi delicada de arte e ciencia, e váyase máis difícil do que parece. E ollo a isto, porque resume o problema á perfección. Á esquerda, a complexidade técnica das ferramentas de sempre, con termos que a maioría de nós nin sabemos que significan, e á dereita, como pensamos as persoas, con ideas, con sensacións. A gran pregunta é, como conectamos unha idea tan sencilla como faino parecer verán con unha execución técnica precisa? Pois aí está o miolo da cuestión. Existen ferramentas que son increíblemente potentes, como ArcGIS ou QGIS, pero moitas veces son demasiado complexas para que non se dedica a isto profesionalmente. Se simplemente se teñe unha idea creativa e se quere visualizar, a barreira de entrada pode ser enorme. Antes de seguir, un apunte rápido para que estiramos na mesma páxina. Imos centrarnos nos mapas coropoléticos. Son eses mapas típicos onde as rexións, como poden ser provincias ou países, se pintan con cores distintas para representar un valor, por exemplo, a densidade de poboación. É unha das formas máis comúns de visualizar datos. Seguro que xa os vistes 1000 veces. E aquí é onde entra en xogo a solución. Un novo sistema chamado MapColor AI. A ver, o obxectivo non é ser unha ferramenta complexa, senón todo o contrario. Un asistente creativo. Un compañeiro que traduce esas ideas abstractas que temos na cabeza en deseños de mapas que son precisos e efectivos. Básicamente, construye unha ponte entre a intención e a execución técnica. Moi ben, pois imos ver como funciona isto. O sistema traballa nun proceso de 3 etapas que ten moita lóxica. Primeiro, actúa como un analista de datos. Despois, como un director creativo. E, para rematar, como un deseñador. Vellamos cada paso un por un. O primeiro que fai MapColor aí non é escoller cores, sino analizar os datos. Porque claro, antes de poñerse a pintar, hai que entender que imos pintar, non? A IA bótalle unha ollada aos números, busca posibles erros e faise unha idea xeral do que temos entre mans. E aquí vemos a cousa en acción. En vez de soltarnos unha táboa de datos complexa, a IA explica nunha linguaxe sinxela. Confirma que non hai erros, fai un resumo do contido e incluso recomenda usar un esquema de cor secuencial. Iso basicamente significa usar unha gradación dunha sola cor para mostrar valores de máis baixo a máis alto. É un primeiro paso que xa ahorra moitísimo tempo e posibles frustracións. O seguinte paso é crucial. Como agrupamos os datos? Imaginemos que temos 100 valores diferentes. Non podemos usar 100 cores distintas. Temos que agrupalos en, poñamos, 5 categorías. O caso é que hai moitas maneiras estadísticas de facelo, e cada unha conta unha historia un chisco diferente. Pois ben, en lugar de elexir por nós, o sistema móstranos varias opcións, visualizas e dalles unha puntuación de calidade. Así, a decisión final é nosa, pero xa é unha decisión informada. E agora chegamos á parte máis innovadora, a que de verdade sorprende. Xa temos os datos analizados e clasificados. E agora que? Como lle decimos á máquina a sensación que queremos transmitir? Aquí é onde a IA deixa de ser analista para convertirse nunha especie de director creativo. Esta é unha petición real do estudio que deu lugar a esta ferramenta. Quero un estilo de cor de Estatua da Liberdade. A ver, que significa iso en termos de códigos de cor, de RGB ou hexadecimal? Para un programa tradicional, esta orde non tería ningún sentido, pero para MapColor AI é o punto de partida perfecto. E como consegue? Pois non é maxia. Detrás hai unha instrucción, o que se coñece como prompt, que é moi sofisticada. Non fai falta entrar nos detalles técnicos, pero o concepto clave é que o sistema non só escoita a petición, senón que a combina con coñecementos de teoría da cor, de psicoloxía e de cartografía. Basicamente, dalle aí a todo o contexto que precisa para actuar como un auténtico experto en deseño. E o resultado é este. A IA consigue traducir esa idea tan abstracta en conceptos de diseño cos que sí se pode traballar. Estatua da Liberdade convértese nun tema elegante, cunha temperatura de cor neutra e percepcións de distancia e peso medias. E estes xa son parámetros que un sistema de diseño pode entender e utilizar. Unha vez que están definidos eses conceptos, a IA asume o seu último papel, o de deseñador. Colle eses conceptos abstractos de elegante e neutro e xera unha paleta de cores concreta, lista para aplicar directamente sobre o mapa. E aquí está o resultado.
Á esquerda, a paleta que xerou a IA. Pero o detalle máis intelixente está á dereita. O sistema busca en Color Brewer, que é unha base de datos de paletas de cor creadas por expertos e móstranos o esquema profesional máis parecido. Isto funciona como un control de calidade, un selo que garante que o resultado non só é creativo, senón que tamén siga as mellores prácticas do diseño cartográfico. Este diagrama resume todo o proceso, de principio a fin. Comezamos con unha idea e con os datos, pasamos polo procesamento deses datos, o deseño dos conceptos e, finalmente, a creación da paleta de cores. E todo isto nun proceso interactivo, onde a persoa pode ir asustando cada paso. É unha colaboración real entre o humano e a máquina. Moi ben, pero que significa todo isto a un nivel máis amplo? Por que é importante? Pois a resposta é sinxela, accesibilidade. Trátase de democratizar a visualización de datos. A idea clave é esta. Ferramentas como MapColorAI o que fan é derrubar un muro. O muro que separa a creatividade humana da complexidade técnica. Permite que calquera persoa cunha idea, sexa un estudante, un xornalista de datos ou un activista, poida comunicar os seus achados dunha forma efectiva e profesional. Xa non é necesario ser un experto en software complexo para crear un mapa que de verdade conte unha historia. E isto déxanos cunha pregunta de cara ao futuro. Se a inteligencia artificial xa nos pode axudar a deseñar mapas a partir de ideas tan vagas, que outras barreiras creativas e técnicas podería axudarnos a superar? A medida que a IA evoluciona de ser unha simple ferramenta a ser un verdadeiro colaborador, as posibilidades para o mundo do diseño son, canto menos, emocionantes.